Bon día, é indistinto, traballamos en equipa entre a Universidade do Miño e Vigo. Ben, resumidamente, o que traballamos na mesa é o proxecto de sacar adiante 6 proxectos áncora, 3 proxectos vinculados ao sector primario e 3 proxectos vinculados ao sector industrial. No caso do sector primario, significadamente, creemos que é imprescindible traballar coa limpeza e tratamento do monte, co redimensionamento da explotación agraria como factores básicos, primeiro, para resolver un problema compartido, un problema dramático que é o dos incendios, e, en segundo lugar, para buscar unha explotación racional do territorio. No que toca ao río, o proxecto áncora específico é o desenvolvemento dunha marca propia, é dicir, temos documentado como o potencial do río, incluso da explotación pesqueira do río, no caso da Lampreu do Meixón, non só un mercado sementado, sino que ni siquiera é un mercado liderado nos seus propios mercados en España ou Portugal pola inexistencia desa creación de marca. No caso da produción industrial, que ten un impacto enorme, é evidente que o posicionamento do río permite xa desde hai anos un crecemento espectacular que todos detectamos. É evidente que o lugar de toda a fronteira entre os dous estados onde se produce un crecemento espectacular. O eixo atlántico estaba limitado pola fronteira e a desaparición da fronteira permite unha integración a gran escala. Territorios que eran periferia do seu propio espazo pasan a ser centro dese espazo. No caso do eixo atlántico, pois é manifesto. A existencia de boas prácticas nun territorio, e detectamos moitas, concretamente, por exemplo, o potencial e organización que ten das licencias e do territorio os concellos en Portugal, permiten e facilitan claramente a expansión da actividade económica e, concretamente, da actividade industrial nunhas condicións que nos están dando do outro lado do río. Entón, este tipo de fenómenos e integración, sobre todo no textil e na industria metalmecánica, son grandes factores de crecemento. Neste momento hai concellos, como o propio Concello de Valens ou de Cerveira, que en boa medida están en pleno emprego técnico. Coñecemos especificamente, Francisco está na executiva do Eures Transfronteirizo, coñecemos demandas empresariais neste momento que non poden ser atendidas plenamente. Polo tanto, na industria, a estrategia prioritaria sería a expansión dunha superficie útil para actividades económicas e industriais respetuosa co medio ambiente, é dicir, tomamos conciencia da mesa e do debate da necesidade de que este novo desenvolvemento do río aproveite precisamente que a existencia previa da fronteira non fixo tanto dano ao territorio como nos pasou nas Rías Baixas ou nalgúns dos vales do litoral de Portugal. Temos oportunidade, polo menos ese en positivo, de evitar os erros que cometimos no pasado noutros territorios próximos, buscar, por lo tanto, unha superficie organizada e útil para eso, copiar as mellores prácticas do que se está facendo nunha parte do territorio e estendela a todos, traballar no que queda, sobre todo, que é máis o acceso aos estudos que a propia homologación de estudos para facilitar a poboación, e se nos incide moito tamén hoxe as intervencións a que nos focalicemos ou pensemos en desenvolver a terceiro proxecto áncora, que é o do retorno, é dicir, as dúas partes do río somos dunha extraordinaria tradición emigrante, compartida, parte da cultura común. Todos resolvimos moitas veces a incapacidade do territorio marchando e emigrando. Neste momento, o territorio está xerando condicións claramente para unhas posibilidades laborais que non tiña. E, de alguna maneira, o noso primeiro desafío nas dúas beiras do río sería traballar para facilitar o retorno de todos os que se foron, que ademais é un debate no que hai unha forte conciencia social, tanto do galego como do portugués. Moitas gracias.